Fica coa bola presenta outro repaso da actualidade do noso fútbol. Benvidos e benvidas a un novo repaso da actualidade. Que tal? Grazas a todos por acompañarnos un luns máis aquí en directo en Figa coa Bola. Está por aí Bol, que está por aí Jatalí, Marcos Piedras, xente xa falando do mercato, desa saída de Borja Fernández da Unión Deportiva Ourense e máis que posible chegada a Lugo. Despois nos conta máis Antón, que quere algo sabe, algo máis sabe. Antón Vieites, que tal, moi boas? Que pasa? Boas tardes. Como estás? Sabes cousas, non? Sabes cousas. Eso ao final. Eso final, vale. Hai xente esperando. Porque o primeiro, efectivamente, é falar con dous tipos que están a unha eliminatoria de volver a poñer a un histórico como o Club Lemos na terceira, 18 anos despois, aí é nada, así que non imos facer máis, non, queres facer un pouco máis, que agarden un pouco máis ese momento incómodo no que eles están desexando xa dicir boas noites e nós estamos aquí dándolle voltas a... Bueno, podríamos decir, non sei o ranking realmente, pero puxo Pole e Marcos Piedras antes cando entrou no chat. Igual un dos dous, é que non mirei o ranking, pero igual un dos dous ten Pole de cartóns amarelos este ano. A ver se nos o contan. Dafo e Adri Díaz, que tal, moi boas? Buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Cal dos dous ten Pole de cartóns amarelos, entón? Eu creo que ten pinta. Yo, la verdad. Y eso que estuve 2 meses lesionado. Imagínate, que se non era récord xa non Pole. Bueno, que tal? Dalle, di. Creo que tengo el récord en 21 tarjeta en Arenteiro, un año que estuve allí. Ah, bueno, entón quedan 7. Temos tempo. Ten margen. Ay, bueno, que tremendo, esa clasificación para a final polo ascenso. Non sei un pouco cales son as sensacións agora, se xa asumides o que hai, se aínda hai resaca porque houve festa, ou como está a cousa, como está o ambiente agora mesmo en Monforte? Bueno, algo de resaca sí que tenemos. Obviamente que lo celebramos un poco ayer en el autobús. Y yo creo que el ambiente pues está motivado y pues con muchas ganas de afrontar estos 2 partidos. Creo que estamos en una situación buena y creo que va a ser un auténtico partidazo, porque ellos tienen un buen equipo y la verdad nosotros también llegamos en un momento de forma bueno. 180 minutos sen encaixar contra a Negreira, que non é doado, Sí, ao final eles, é o que falábamos durante estas 2 semanas, son un equipo que, joder, que fixeron 80 e pico goles en Liga, que teñen un potencial de hostia arriba e que os tipos saben o que fan, son bons. 180 minutos sin un gol ten moito mérito. Pero que, a ver, xa non es que... Di. Yo creo que últimamente estamos a un nivel defensivo muy bueno y creo que en eso estuvo la eliminatoria. Sí. Pero ainda así as ocasións no partido de ida é certo que o Negreira ten un par delas, sobre todo unha moi clara. No partido de volta ten ese balón Gonzalo Longueiro, pero bueno, polo que estivemos lendo, polo que nos dixo tamén Fer, que estivo ali cubrindo o partido para a Radio Galega, Adri, ti tiveches 2 bastante claras, por exemplo, tivo tamén outra Fito, ou seja, creo que se a eliminatoria se resolve un chisquiño antes, non pasa nada. A ver, sí, os de arriba queremos facer a cousa algo interesante para que esta xente corra algo, pero no, sí que tuvemos bastantes ocasións claras. Eu outro día unha sobre todo bastante clara, pero clara, e outra de Fito e de Dani Blanco que eran dar un pase e facer gol, que tamén son clarísimas. Pero bueno, sufrimos hasta o 90 e pico. Domingo ás 7 estabades falando do partido de ida contra o Portonovo. Sí. Bo horario, que? Bueno, a ver, para acabar y tomar unas cervezas y cenar algo está bien. Estamos de festas aquí encima, as do San Antonio. Sí, señor, eso sempre é bo, claro. Sempre motiva máis o vestiario, Mira, está o chat, hai bastante xente do Lemos, e aleiros do Lemos, que por certo, onte tamén no García Calvo, boa presenza tamén de afeccionados, recibimento tamén na ida, o cal creo que fala un pouco de como está a sentir tamén Monforte, o enganchado que está con este Lemos, que está como cobrando facturiñas. Creo que doutra canle, que non ten nada que ver con esta, pero que está cobrando como facturiñas duns prognósticos que hubo por aí, non? Un 7-0 e non sei que. A ver, yo creo que
desde que nos metimos en el playoff, lo que está haciendo la gente de Monforte, tanto el grupo este de ultras que se hacen llamar y tal, estamos teniendo un apoyo que es una locura, tanto en el partido de Monforte como en el partido que jugamos en Negreira, y se hacen sentir la hostia y nos dan un apoyo que es increíble, es impagable. A verdade é que flipamos. Este domingo, así ayer, non sei se viñeron entre 250, casi 300 virían, pero que escoitábase esta xente máis que a xente de Negreira, e dabanlle o bombo tamén os de Negreira, pero impresionados, é a palabra. Contade algo do bus. Que pasou no bus? A ver, que de Negreira a Monforte que son 2 horas e media ou así, ou como? Son 2 horas e foron 3:30, creo. Moita parada para recargar entón nas gasoliñeiras, quedabades sen provisións. Creo que paraban 2 para recargar e 3 ou 4 para mexar. Para vos que sodes os dous de Monforte, se non me trabuca, ademais ti Dafo, que leva xa máis dunha década ali no Lemos, eu creo que enganchar como esta tempada, non sei se houbo moitas, polo menos que recordedes así, as de terceira lembraríades algunha, pero había moito tempo que non estaba Monforte tan enganchado co Lemos. Sí, yo la verdad de todas las temporadas que estuve aquí nunca vi así a la afición tan enganchada, pero yo creo que también es en base a que casi el 80% de la plantilla es de Monforte, quitado Fito, Iñaki, esta gente que viene de Lugo. Tenemos gente joven también de Monforte que acaban de salir de juveniles, y yo creo que todo eso se nota a la hora de traer gente al campo, traen amigos, familiares, y así crece muchísimo más la masa social. Nos podemos tamén cobrar facturiñas, mellor dito, non? Porque demos os dous favoritos ao Lemos. É que, a ver, nós creemos que fica coa bola, está un paso por encima que outro canal que non vamos a mencionar. Non é colaboración pagada, non é colaboración pagada. Pero sin rencores, Home, por suposto. Aquí todos Show. estamos creando contido e ao final o importante é que se fale do noso fútbol, Sí, e non hai problema ningún. Que se fale en galego e Efectivamente. defendendo o noso. E tamén, sobre todo, cobrar facturiñas, que colemos nos temos a historia esa de que foi contra o Montañeiros o ano pasado, Sí. non? Que se saíran de festa, que non sei que, despois gañou ese seguinte partido, creo que foi Nacho que sube unha foto. Onte tamén houve festa en Monforte, non sei que, o sea, eso é o máis bonito do fútbol, poder cobrar facturiñas, así que Aquí todo se apunta y después se pasa la factura cuando sea correspondiente. Eu teño outra cosa apuntada para ti, Dafo. Non só era das amarelas. Dime. Non sei se sabes que pasou o 28 de maio de 2023. Cuéntame. O teu último gol. Qué bueno. Como digo siempre, cada uno tiene que saber lo que tiene que hacer. Entonces, si lo mío es defender y no pasar del medio del campo, ahí estoy. É que igual está esperando gol para este momento. Buah, sería increíble, la verdad. Non sei se é mellor cometa ou que non, porque volvese tolo, ¿Cómo? Amarela por celebrar. A ver, que quita a camisola eu non tiña ninguna dúbida, o sea, pero só porque lle saquen un cartón máis, quero dicir. Pero el problema es que voy a tener una amarilla ya, y si saco la camiseta me van a expulsar. Mira, falando de expulsións e un pouco do que foi esta tempada tamén pro Lemos, anda polo chat Hatalim, que creo que xa no imaginario da xente que consume Fica coa bola, Hatalim xa é como un persoeiro moi habitual nos nosos directos, que vos puso al cume durante toda a tempada dos Bad Boys. Eu tive a oportunidade de falar con Marquitos na Radio Galega, na previa da eliminatoria contra Negreira, pregunteille: sabedes como lle chaman o Lemos? Sabes como lle chaman o Lemos? Os Bad Boys. E dixo: non coñecía o Alcume, pero é verdade que cando cheguei había 12 xogadores con 4 cartóns amarelos. Que vos o inicio que foi no partido de Atios, non? Pode ser. Sí, debeu ser aí, cando empezou co dos Bad Boys, sí. Moi bon. Pero mercades que a fama está ben tirada, non? Ou que? Sí, porque a ver, somos un equipo muy competitivo que siempre va al límite, tanto con jugadores, con árbitros y con todo. Entonces, cuando saltan chispas, ahí estamos muy unidos también.
Algo que contou Fito aquí, Antón, que tamén é certo que nese cambio de grupo, do grupo norte ao grupo sur, do Lemos, esta temporada que compite no grupo segundo, el dicía que no grupo norte que se pegan máis patadas. Non sei se mercades tamén o que dixo Fito aquí, que o grupo norte igual é un pouco máis cadelo nese sentido. Sí, ayer xa o vimos claramente. Ayer alumaron ben eles tamén, pero ben. Sí, quizás sexa un pouco máis a Liga Norte máis dura, máis física, máis trabada, e na Sur xóguese máis o fútbol. Non sei que opinas ti. Sí, todos los equipos, o la gran mayoría en la Sur, intentan proponer a través del balón. En la Norte, yo todos los años que estuve en la preferente Norte es el largo, caídas, segundos balones, choques, y es la diferencia que hay entre una a otra. O Portonovo que? Os dous partidos da ida, o sea, da Liga, non dan un favorito. Empate en Baltar, empate na Pinguela. Dale. A ver, yo era un equipo que sinceramente no me gustaba jugar contra ellos la final. Me pareció un equipo muy completo y que fueron dos partidos súper difíciles y supongo que ellos pensarán lo mismo de nosotros. Sí, a verdade é que para min son un equipazo. Creo que dos que poderían ascender directamente, dos favoritos, porque a nivel xogo e a nivel xogadores pareceronme do top da categoría. Tamén un pouco porque comentabades vos, non? Que esa dinámica de final de temporada que o Lemos ven así e o Portonovo tamén, quero dicir, eles ao final o inicio non foi bo, pero o final de Liga sí. Esa inercia final. Sí, ellos la verdad que empezaron bastante mal, de hecho, no sé si en las primeras 10 jornadas estaban en puestos de descenso, pero estaba claro que en cuanto pillaran una dinámica buena que iban a subir como la espuma, y de hecho así fue. Entonces creo que va a ser un partidazo, la verdad. Creo que ellos están bien y nosotros también llegamos en una buena dinámica y se va a decidir por detalles seguramente. Sí. No, ademais eles tamén a masa social dali creo que é moi grande, entonces vanse xuntar dúas aficións boas, Sí, son dúas eliminatorias de guión similares. Creo que o Portonovo son 12 anos en estar na terceira, o Lemos son 18, 15, correcto. O sexa que máis ou menos nas outras todo o contrario. Santirso e Antela nunca estiveron na terceira, así que vai haber un debutante. Creo que quedaron dúas finais similares no guión nos dous equipos. Tiña unha pregunta por aquí, Fonta04 no chat. Dice Pablo Losada que non o deixa comentar, que lle digades a Adri que explica a maneira de tratar cos árbitros. A ver, Pablo e eu temos dúas filosofías diferentes de falar cos árbitros. Deixo aí, non vou dar máis explicacións. Cada un que imagino que fora. Non sei por qué, pero dame a sensación de que tires o dialogante, ¿no? Fala co nome, primeiro nome... Claro, exactamente. Dille os dous apelidos ao colexiado, ese tipo de cousas, para que yo teña máis respeto. Adri Díaz es más de irle frotar la espalda, todo está bien... É que son moi pesados estos tíos. Están con frotar espaldas todo o día, macho. Claro, y hay como dos bandos. Está Adri Díaz y unos cuantos más, y después está Dafo y Losada y otros más. Os verdadeiros bad boys. Que de todo menos frotar, ¿no? Vale, xa entendemos máis o menos. Rascar. No, frotar, si las cosas las hacen bien, soy el primero que hay que darle la enhorabuena. Y no es la primera vez que acaba un partido y aunque perdamos, soy el primero en decirle, mira, espectacular. Y no porque perdamos ni porque ganemos. Pero ellos dicen las cosas, nosotros también. El caso es que los que mandan son ellos. Por certo, falando de Pablo Losada, creo que sacou unha boa man tamén este domingo, non? Aí nunha ocasión do Negreira. Bo porteiro tamén tedes aí, Sí, non temos queixa, Sí, la verdad que de hecho creo que es el menos goleado de la categoría. Creo que lleva haciendo un par de años espectaculares y nos dio muchos puntos, la verdad, este año. Ese o cumplido, e agora o contrario o cumplido é que era o encargado de xestionar esta entrevista, pero ata as 8 da tarde non contestou, así que falando da volta no bus, el debeu ser un dos máis activos na celebración do Lemos. E non chamamos agora, pero non hai señal, sin cobertura, creo.
Temos aí algo de Instagram, non, Antón? Creo que deixaron aí preguntas os ficaboleiros. Por certo, seguídenos aí en Instagram, que estamos a menos de 500 seguidores, chegar aos 10.000, que era a meta desta temporada, así que se non nos seguides en Instagram, falo ya a xente, non a vos, que xa entendo que nos seguides. Así que a xente que nos siga aí no Instagram. Dai, Antón. Iago López, é verdade o que din de que Dafo ten un nocello colgado na súa casa? No, es mentira. Yago está mal informado, creo. Nacho, pregunta a Dafo se prefire que ascenda o Lemos ou coller unha trucha de 3 kilos. A ver, prefiero que ascienda Lemos, lógicamente. Pero bueno, si en la celebración cogemos la caña y vamos a pescar, se pueden dar las dos cosas tranquilamente. Temos moitas, 3 ou 4 mínimo, de que opinades da... Bueno, que preguntaba un pouco Anxo tamén, o desplazamento de onte, o recibimento do outro día, en xeral, que opinades da afección e da ilusión da vila deste playoff? Nada, o que dixemos, que nós mesmos falábamoslo ayer no vestuario, cando acabou o partido, que joder, que estábamos sorprendidos non o siguiente, porque é que é unha barbaridade o que se lle escoitou a xente ayer animar. E despois xa no partido da Pinguela eso foi un auténtico show. Había, non sei se máis de 1000 personas, unha olla a presión. Tedes que dar contexto para esta, porque non la entendemos. Tardase moito en chegar a León en furgoneta? Esa fue una despedida que hicimos de un compañero que jugaba el año pasado en el Lemos y salimos a la 1 del mediodía en una furgoneta de 9 plazas y llegamos a las 10 de la noche a León. Hubo muchas paradas técnicas por el camino. No, xa vexo que eso é habitual, primeiro de Negreira a Monforte, tamén a León, eso é un habitual. Parar gusta vos moito, En caso de que ascendamos en Portonovo, si Dios quiere, pues si jugamos el domingo, tranquilamente podemos llegar el martes. Tapamos algunha gasolinera de camiño seguro, vamos. Dille a Adri que Izar, cos mesmos minutos que xogou, meteu o dobre de goles. Pues ten razón. Nada, Izar é un xogador que adestrei este ano, un fenómeno. O profesor chamanlle, con eso digo che todo. Onde adestras? No juvenil B do Calasancio. Sí, por certo, que hai moitos rapaces destes que deixaron preguntas do Calasancio, son moitos deles, e que compartiron máis historias e tal e demais. Non nos seguía ningún Instagram, así que podelle poñer as pilas, ou senón, se convocar e vamos a xogar nós ou que sexa. Tomo nota. Por que din pedra, papel, Dafo? Xa dixo antes que iba a salir esa pregunta. A ver, porque tengo una manera muy peculiar de cuando voy al suelo de hacer la tijera. Entonces, el año pasado, así medio de coña, pues empezaron a decir piedra, papel, Dafo, en vez de tijera. Y ya me quedó eso. Pregunta a Dafo se peca moito. Si peco. Sí. No entiendo la pregunta, ¿verdad? Oi Iker Calleja, se echa unha pista. Si peca. De verdad que no la entiendo, no sé por dónde va, no la pillo, Será polo Papa que estuve en Madrid este fin de semana. Si la entendiera te la respondía, pero no sé por dónde va, la verdad. A última que hai por aquí de Agus Rodríguez, que promesa facedes ascendo Lemos? A ver, hablamos algo así por encima de que queríamos hacer el Camino de Santiago. Pero así oficial, es mejor primero ascender y después pensar lo que vamos a hacer. Non está mal. Dixo Jatalín tamén polo chat, Dafo se tivera que pagar todas as tarxetas que leva na súa vida deportiva estaría bebindo debaixo dunha ponte. A ver, la verdad es que, yo qué sé, soy un jugador que siempre anda al límite, protesta mucho, entonces es lo que toca. Y aún encima muchas veces tengo media puntas por delante que no suelen hacer la falta para parar la contra y siempre me toca a mí. E non miras a ninguén, ¿no? No,
Dixo tamén Volk, claro, co de tardar moito en ir a León, tardar moito cando volvades de Portonovo, todo o que pasou onte, que o camiño de Santiago vai vos durar un mes, tamén facendo moitas paradas. Dale. No, hablábamos el viernes con nuestro fisio, Alex, y dijimos, nada, pues tendremos que coger una mochila y igual ya nos quedamos los 7 días en Melide. Arrancamos desde allí, igual quedamos en Melide los 7 días. Cuidado co jato, sé que é peligroso. Quería preguntarvos tamén, por ir finalizando xa un pouco por ese troco de adestrador, por ese Edu Rodríguez Marquitos aí a metade de temporada, que o certo é que sorprendeu bastante. Dende logo, se hai ascenso do Lemos, creo que Edu Rodríguez ten tamén unha parte do méritos na confección en toda esa primeira volta, así que non sei, que vos parece, como cambiou moito o equipo, se cambiou moito ou non, ou que lle imprimiu Marquitos, non, para ese final de Liga. A ver, sobre el cambio de entrenador, pues fue una situación difícil que se juntó que teníamos muchos lesionados, muchos sancionados. Fue un mes complicado en el que veníamos acostumbrados de ganar todo prácticamente, de que estábamos segundos y creo que la dinámica que llevábamos era buenísima. Entonces, ese mes que no fue tan bueno, pues creo que se creó un nerviosismo aquí que desde nuestro punto de ver de la gran mayoría de la plantilla, pues en su momento se tomaron esas acciones que creo que muy poca gente estaba de acuerdo. Pero al final, pues somos jugadores, tenemos que acatar las órdenes que nos digan y si ellos creían que el cambio de entrenador era lo correcto, pues nosotros dimos nuestra opinión, ellos la suya, y solo tuvimos que tirar para adelante. Agradecido mucho a Edu de todo lo que hizo y evidentemente de que viniera Marquitos, él lógicamente no tenía culpa ninguna. Sí que hubo una semana así que pues estábamos de bajón anímico, pero lógicamente somos de Monforte, nos gusta el fútbol y nosotros lo que queríamos era meternos en el playoff. Entonces sacamos el orgullo y tiramos para adelante. Bo capitán, Adri. Fala como un capitán, como un tipo que leva anos xa nisto, macho. Sí, veterano, veterano. Sí, el cabrón estaba durmiendo la siesta y llamándome. Y yo, ¿pero qué cojones querrá este tipo? E claro, Pablo Losada non xestionou a entrevista, tivo que facelo Adri ao final, joder. Claro. Ai. Sí, con respecto ao de Edu tamén quería decir algo que é o que decía Dafo, que o traballazo que fixo el na primeira parte da temporada que estuvo, que é impresionante. Ao final creo que solo perdeu un partido, ou como moitísimo 2, terminamos a primeira volta segundos, e claro, é o que dice Dafo, despois ven xa 7-8 primeiras jornadas que son contra os 8 equipos de arriba, que son partidos moi complicados, saídas jodidas, e non sumas todo o que deberías, porque non perdíamos, pero empatábamos, que era o que nos pasaba nesa xeira. Nada, o que dixo Dafo, unha decisión que no vestuario pues, entrou daquela maneira, que, bueno, creo que fomos responsables con eso, competitivos, como dice este home, afrontamos a situación, e Marquitos pues, veo a aportar o seu que o está facendo ben tamén. Pode ser un punto de inflexión, ao final unha decisión que chama un pouco a atención, que pode entender máis ou menos o vestiario, pero esa capacidade de tirar para diante co que vos din e que Marquitos tamén saiba dar coa tecla, que todos vayades a unha, pois mira, pode ser tamén un punto de inflexión para entrar finalmente en playoff e quen sabe. Algo máis, Antón? Sí, porque acaba de chegar unha por Instagram. Preguntádelle de onde sacan as ideas para tantas troleadas como ourizos nos tenis, latas nos coches e globos, tamén como moitas outras. Uf, eso é este artista que digo nada. Que vos conte. Eso, un par de años que había una plantilla que le gustaba hacer mucho bromas y claro, nos juntábamos 5 o 6 y eso era una locura. Desde lo que dices tú, latas en el coche, envolver los coches con papel film, atar el pantalón y cuando se lo pusiera que tropezara, bueno, 1000 historias que te podría estar contando ahora. Para que vos fagades unha idea, a xente viña cagada a entrenar. Antes de subirse ao coche, agachábase, daba unha volta ao coche, miraba por debaixo e despois subías. Ese era o nivel.
Os anos de plomo en Monforte, miña nai querida. Miña nai querida, macho. E por pechar xa, dixo Jatalim se sabes algo de Varela, un mítico do Lemos, se sabes se retirou ou se anda por outros lados. A ver, dijo que iba a dejar el fútbol, pero al final este año lo convencieron para jugar en los veteranos de aquí de Monforte El domingo estaba allí. y juega los domingos y nada más. Y el domingo nos vino a ver allá a Negreira y como un ultra más, celebrándolo con nosotros, porque la verdad es que fue un jugador muy importante aquí, era muy querido en el vestuario y a ver, fue una pena que lo dejara, pero bueno, tiene 2 hijos, la da y ya estaba bastante quemado del fútbol, pero la verdad que se echa muchísimo de menos en el vestuario. Sí, señor. Antón, por aquí creo que chegou, non? Que chegou ben. Sí. Se ascenden haberá que volver a xuntar a plantilla inteira, que creo que se nos escapou algún persoeiro. Viñeron 2, pero creo que hai algún máis, hai algún máis. Iremos por aí ao agua onde inviten, iremos aí a celebralo. Sí, é verdad, preguntou se ia ser no agua ou no Valhalla. A festa. En donde sea. Primeiro nun e logo noutro. O que peche máis tarde. Nos mandáis la ubicación y vamos con el bus a recoger. Non que tardade 6 horas en chegar. Non chegamos. Dafo, Adri, que 1.000.000 de gradas por estar aquí en Fica coa Bola. Parabéns, antes de nada, e pase o que pase polo temporadón. Moita sorte nesa final polo ascenso. E o dito, moitas gradas por aceptar o convite de Fica coa Bola, que non é doado tamén vir aquí a que te vacilen un pouco e a recibir e a cobrar facturas. Eso é. Bueno, moitas gracias a vos. Muchas gracias por todo. Unha aperta, Gracias. graciñas. Sorte. Chao. Chao. Sí, señor. Boa conversa, Antón. Gustoume. Podes colgar, Podes colgar cando queirades, Vale. Nos seguimos aquí. Grazas. Novo Ficaboleiro. Nos seguimos aquí, efectivamente. Efectivamente, seguimos aquí porque temos moitas cousas que falar, porque non todo teño un calor con esta chaqueta, Sí, eu tamén. Sabes que pasa? Que por debaixo da sudadeira levo a camisola do pijama, entón non me quero quitar. Problema do primeiro mundo. Entón estou invitado á festa do ascenso. Non sei eu, Non sei se Sí, lles non pasa nada. Non sei se lles gustou tanto o alcume de Bad Boys, pero bueno, que calou está claro. Que calou e non do verbo calar. Falaron, non sei por que es que calas. No, xa. Bueno, pois esa era a conversa con Dafo e Adri Díaz do Lemos, que foi quen de superar o Negreira e meterse na final polo ascenso. Podemos velo por aquí, final de ascenso a terceira. Antela Santirso, desa eliminatoria vai sair un debutante na terceira. Nin Antela nin Santirso estiveron nunca na súa historia na terceira, así que un dos dous vai debutar a vindeira tempada na categoría. E logo está esa eliminatoria que acabamos de repasar entre o Lemos e o Portonovo. Precisamente falando do Portonovo, Antón, podemos ver o resumo do partido de volta. Sí. Nada, ia decir que, bueno, vou a estar na Moreira o domingo, pero xa falamos despois cando vexamos o Antela. Este é a volta do Portonovo Ordes, como se adiantou Ordes no minuto 4 da primeira parte. Aí está o gol de Iván Calvo, esa indecisión, ese balón atrás entre o central e Diego Dadín. Iván Calvo que estaba marcando primeiro. Dixo, coido que foi Peri na radio, que xa era algo que na ida viron que facía o Portonovo. Era esta. Fua. Agora, o balón que vai afrontar, esta é clarísima, que sería 0-2. Creo que lle metín repe ao remate da frontal, porque tocan un central. Un pacto co diaño, Dadín, como dixeche ti polo grupo. Sí. E logo a partir de aí, desa acción, sí que comeza, polo menos polo que vemos no resumo, a ter oportunidades ao Portonovo e a merecer empatar o partido. Digamos que a raíz desa oportunidade clarísima, que sería 0-2, pois o Portonovo reaccionou e ao final, xa no segundo tempo, pois empatou o partido. Dicías de Peri na radio, perdón? Non, que sobre o gol de Iván Calvo do Ordes, que era algo que xa viron que na ida había moito reinicio de xogada, que o Portonovo para volver a colocarse e iniciar, como digo, xogada, pois xogaba con Diego Dadín, entón que pois díxolle un pouco os seus xogadores que estiveran atentos. Este o gol de Timo, que apareceu de heroe, vai a final de tempada do ucraíno, está sendo un dos heroes do Portonovo neste final de Liga e no playoff. Outro día asistindo no partido de Vista Alegre para o gol de Monchito, pois neste caso empatando o gol que lle daba a clasificación para o Portonovo con ese 1-1 final. Sí, eso, o Portonovo que xogará contra o Lemos, xa falamos desta eliminatoria, que vai ser unha tremenda eliminatoria entre dúas vilas importantes de Galicia, tanto Monforte como Portonovo son dúas vilas históricas que viven o fútbol, e calquera dos dos equipos, o certo, que merece o ascenso.
Efectivamente, ou 15 anos ou 18 anos despois. Un dos dous históricos, Portonovo, A Baltar habrá que ir. Baltar ou a Pinguela, pois van a volver catar terceira. Estou preocupado con Maialevo, non leva ben a saída de Borja. Antón, queres comentar algo de Borja? Mentres seguimos vendo o resumo, quería volver a ver o gol de Timo. Ao final o gol de Timo. No, de momento non vou comentar nada. Non vas comentar nada. Ata a sección de aí mercado está. aquí seguimos un guión. Un guión sin escribir, pero aí está, o gol de Timo Vázquez, que como dicimos deu a clasificación o Porto Novo, veremos quen sobe a terceira. O Lemos ou o Porto Novo. Timo é canteirando a Arousa, coido que sí, non? Que estaba antes de cando chegou. Creo que onde primeiro recalou foi no Arousa, soame polo menos, coido. Sí, di aí Scanion, así que xa aclarado. Máis cousas, temos que ver agora a eliminatoria entre o Atios e o Santirso. Como se decidiu primeiro o recibimento o Atios. Aí está, xa o ano pasado no playoff xa se enganchara moito a xente de Porriño, houbera un ambientazo no Carballo, en esta quenda, tendo que remontar ese 2-0 no Monte, pois tamén volveu a aparecer esa afección do Atios. Quen enviou estos vídeos, Antón? Denis Ramilo enviou os vídeos. Sí, señor. Grazas sí. sempre. O coche, aí primeiro chegan co coche, pero pasa que era un vídeo de 3 minutos que tampouco íamos a meter aquí. Afumáronos. Sí, depois, neste corredoiro humano, ¿no? Que podríamos decir, entrando os futbolistas no campo de Carballo, que, bueno, pues que se buscou a remonta, pero non puido ser. Agora veremos o resumo, que está moi condicionado por unha cousa difícil de entender. Bueno, pido perdón porque quitei a sudadeira e estou coa camisola do pijama, pero bueno, xa estamos case de vacacións, así que enténdese ben. A ver, tampouco está tan mal, ¿no? El niño de pijama de rayas, Tampouco está tan mal, ¿no? É como leva anclas aí, áncoras, leva áncoras, como un mariñeiro. Onte había razón, di que se liou no chat cos do Atios, o Atios que sempre, bueno, hai un pouco de queixas arbitrais normalmente, pero que onte, sí que é certo que onte hai razóns para queixarse. Imos ver ese resumo do Atios Santirso, que rematou con ese 1-1 no marcador, é dicir, no global de eliminatoria, o equipo máis copeiro de Fabio Rodríguez Acal, que levou a eliminatoria por 3-1, co 2-0 no Monte, este 1-1 no Carballo. Comezaría golpeando primeiro o Atios, Antón. Sí, no minuto 45, nesta acción, saque de banda, vai haber un toque no primeiro pao, e no segundo aparece Cristian para facer o 1-0, un gol que era psicolóxico, porque era no minuto 45, pero no 8 da segunda metade vai a pasar isto. É que, a ver, o penalti de Loureiro sobre Segade, non? Creo. É o penalti de Amador Rivas. Sí, que transforma o propio Alejandro Segade. Sí, efectivamente, a ver. Non sei que lle parece. Primeiro, que un penalti ten que ser por moito máis, e sobre todo nun partido de volta, dun eliminatorio, dunha promoción de ascenso. Pero é que non hai por onde collelo. Que isto sexa penalti. A ver, para min, eu sinceramente creo que Sergio Loureiro está xa no chan, non levanta a perna, non quere derrubalo, simplemente a Segade vai nesa trayectoria correndo e tropeza porque hai un obstáculo. Xa vai caendo incluso. Claro, hai un obstáculo no chan e a subía penalti, pero bueno, tamén é verdade que era no minuto 53, quero dicir que daba moito partido, vale que sí, o psicolóxico, evidentemente empatan o partido, el ten un 3-1 na eliminatoria, tienes que volver a marcar 2 goles, pero bueno, quedaba moito. Penalti non era vida, pero vamos. Sí. Pero bueno, é o que hai. Cris López, 13 goles, máximo valor do Atios, boa temporada tamén. Pa ter en conta. Venceu o Santirso, que avanza a final, buscando ese debut na terceira, que será contra a revelación da revelación, ¿no? Básicamente, 48 anos levaba o Antelas en xogar un playoff a terceira, e non é que Naquela ocasión eliminou no Choco, hai 48 anos. Pois favoritismo para o Betanzos, que quedara segundo, que só encaixara 22 goles en toda a temporada. Non teño resumo, Antón. Pero ahora prometemos dar guerra. É certo que o Atios leva dous playoffs consecutivos. Veña, doulle, posto. TV.gal, aí está o resumo deste Betanzos 0 Antela 2 no García Hermáns.
Nós tamén 3-0 temos na que ida. comer. Así que se alguna empresa quere pasar por Caixa... No, ahora falamos. Ah, vale. Primeiro resumo. Que transición, Bo balón. Baixo eu, Betanzos. Baixo eu, La parada de Jesús Jurado. Sí, señor. Este é o E gol, agora- Aí sí, está, na como se falta- adianta. Adri Álvarez. Adri Álvarez, o 0-1-60. Y claro, xa con 4 goles de diferenza tens que buscar sí ou sí un gol en a transición. Adri Álvarez que Pucho. Na ida e na volta marcou Pucho, Sí, señor. Grande Pucho. Os kebabs, o equipo dos kebabs, aí está. Claro. O Antela, claro que sí. Sabemos se o domingo hai un kebab aberto en Xinzo para ir cenar despois do partido. Algúnha verá. Que será domingo a 6, non? Supoño. Vas estar entón na Moreira, non? Sí. Pois aí está o Antela facendo historia. Completamente. Bueno, que dicíamos antes, que Tibi ten que comer e nós tamén temos que comer, entón xa non empresas. Outro día, por primeira vez na historia desta humilde conta de Canley, non o dixemos aínda, pero foi xa aí 3 semanas ou así, Albert Guai, que fixo unha donación por YouTube de 5 euros, que agradecemos moito, dende a nosa parte, así que tamén por aí podes donar e tal, e apoiar esta humilde conta de Canley. Tedes super thanks en YouTube. Así que bueno, se alguén quere apoiar o proxecto de Fica coa Bola, que saibades que aquí en Twitch podedes suscribirvos gratis co Prime ou deixando a suscripción con cartos, evidentemente. E despois en YouTube, pois tedes a opción esa de Super Thanks, que tamén podedes pois mercar un Super Thanks e apoiar o proxecto de Fica coa Bola pro ano, para que xa un chisquiño máis directo e as plataformas non queden con parte deses cartos. Pois habilitaremos un PayPal ou algo diso, pero somos un pouco chafalleiros, xa o dixemos a semana pasada e aínda non fixemos nada diso, así que a ver se po ano que ven temos ese PayPal activado. Non sei se con metas para que Antón vaya a facer reels a un campo random ou non sei, algo así. Pensarémolo. O domingo vou a estar na Moreira, so 100% porque tamén vou coa radio. Ainda non sei máis de fin de semana, a ver que hai o sábado pola tarde, estas cousas. Pero teño intención tamén de domingo pola mañá ir a facer o Rosalía, ir a sacar aí un par de reels, non? Do Rosalía Atlético de San Pedro. Lembramos, primeira galega feminina, buscan o ascenso a terceira federación. Rosalía Atlético de San Pedro, na ida esta fin de semana, Atlético de San Pedro 1, Rosalía 0, a volta este domingo 12 da mañá, xa para compensar a viaxe tamén ata Xinto de Santiago, no estadio de Oira, buscando o ascenso. Sí, señor, seguimos co repaso. Mira, xa que fala Marcos Piedras, o sábado toca Ponferrada, pois haberá que falar primeiro. O patrón superior. Vai o patrón superior. Ah, por certo, que non comentamos nada dos dous logos que temos aquí, esquina abaixo esquerda, esquina abaixo dereita. Xa abriu Exalta Halo. Grazas aí por ficar coa bola, por seguirnos. Xa podedes ir ao Exalta Halo e, por suposto, o huevo de la abuela, la huevería, en Melide, tamén na meirande parte da hostelería galega, no día no Carrefour, os mellores ovos do mundo, o huevo de la abuela, e o novo Exalta Halo, está na rúa Estrada 33. Estás vendo? Non o vexo, estás vendo? Efectivamente, estás vendo perfectamente. Exalta Halo. Bueno, unha pasada, por lo que vi nas fotos, eu ainda non poden pasarme, pero... Pero vamos mañá? Mañá complicado. Non pode pasar, non dá tempo? No. Joder. Mañá complicado, pero bueno, habrá que ir. Temos unha entrevista pendente aí con Pacheco. Hai que falar con ele, que xa estos volven en... Que volverán? O 15 ou así? Sí. Hai que. Este ano hai desbandada en Negreira, marchan máis de 7 xogadores. Hai un que xa o puxo en Instagram. Juan de Celia. Non continúa. Un amigo voso, efectivamente. E dixo tamén Martín o da expulsión de Albertiño, que non se puido ver. A verdad que non hai resumo de Tibi do partido. Podíamos pedir o vídeo, seguro que teñen os adestradores, pero bueno, como foi un 0-0, pois igual non era demasiado para comentar con dous protas. Preferimos darlle voz a... Fallou Tibi, efectivamente. Estaba anunciado directo, pero non había sinal ou non había cobertura ou non sei que pasou. Dicía que Marcos Piedras di que este sábado toca Ponferrada, entón imos falar de que o Celta Fortuna fai historia, está por primeira vez na súa historia, valga a redundancia, nunha final polo ascenso a segunda división. Houbo que ir a prórroga contra Europa, que vendeu moi cara a súa pel, pero finalmente ese gol de Ángel Arcos que mete os muchachos de Alfredo na final contra Ponferradina, Antón. Sí, houve que sufrir,
pero houve que sufrir, pero bueno, un pouco quedo co que dicía Freddy na rolda de prensa, que son partidos que fan que os futbolistas maduren en pasos axigantados, e é histórico o que está a facer o equipo de Freddy. Elimina a Europa, estando por debaixo no marcador tanto Alá como en Balaidos tamén co 0-1, como tanto de Jordi Cano. Aparece o González, empata o partido, despois pois o Celta que na prórroga venceu o encontro e está na final que vai a ser contra a Ponferradina de Medinafti e dun galego, como Gernoboa. Non era penalti a prol do Europa. Ese penalti que lle pitan a Joel López para mí non é penalti na vida, pero bueno. Esa xa é outra historia porque xa acabou o encontro e nada máis que comentar. Sigo afónico di Marcos Piedras. Das favorito Fortuna contra Ponferradina ou non? No. Non. Vale. 40-60 para Bonfe. Por certo, recomendable ese fío de Alberto Bravo sobre por que o Celta non vai permitir que a Ponferradina encha o estadio de Balaídos para apoiar o seu equipo, como faría calquera outra institución. Pois o Celta mira polo seu, evidentemente. Xa foron moitos animar o filial esta fin de semana, seguro que na final van máis. 7.249 concretamente. Non van a abrir o estadio para que vaya toda a Ponferrada ali a invadir Balaídos. Anóns en Ourense. Jorge Cuesta, dixo Schoolmart. A ver, xa non Bueno, o que xa comentamos a semana pasada, non? Sí, comentamos a Oxe. semana pasada. Calma. Sí, hoxe houbo quen puxo exclusiva, pero bueno, non pasa nada. Non o mirou, non pasa nada. Oficial Jorge Cuesta, efectivamente. Novo adestrador do Ourense de fútbol. Así que aí está. Que te parece? É un fichaxe interesante, creo que é o perfil que ten que adoptar o Ourense Club de Fútbol. Jorge Cuesta, que... No, estás equivocando, Marcos non foi... Non foi. Eso creo que o perfil que estamos de acordo en que era o que tiñan que tocar, non? Perfil galego, que coñece a categoría, que fixo unha gran tempada, que obrega unha tempada... Bueno, hai xa dúas tempadas, esta tempada cuarenteiro, que coñece a zona, que coñece a provincia, e que queda a unha hora de Vigo, que é onde quería estar, é onde está residindo Jorge Cuesta, non? Entón, bueno, pois... a ver, se ten sorte, obviamente, neste novo proxecto no equipo ourensán. Pontino, efectivamente, aí está. Estou non subindo a Instagram, pois estou facendo tempo. Sí. Mentras podes nos contar, xa que estiveches no campo, e por certo, parabéns, sobre todo por ese reel sobre o Atlético Arteixo e a súa tempada. Andaban por aí dicindo buah, os do Atlético Arteixo. Que se falábamos, que se non sei que. Pódese contar. Conta É que non o sabían. Conta non o sabían. Ok. O problema é que non o sabían. Non o sabían. Porque a min, díxome Diego Lamas, xoves, tal, é secreto. Entón non o sabían, por eso inundaron o chat para querer falar. Entón escribín a Diego Lamas, oye, dille a estes tipos, que deben de estar mamados ou algo, que quedamos o xoves. Xoves, aquí estará directo especial o cadro de xogadores do Atlético Arteixo. Ollo, pero hai sorpresa. Non contes máis. Non conto máis. Hai sorpresa. E a sorpresa é histórica. Buah, di Fergordo. Buah. O que dicía é que o Compos Fergordo, está... Oxe, díxome, ao final vou a pensar que ti eres o que máis traballa dos dous. Vale. Buah. Pode pensar Fergordo o que queira. Últimamente estás currando, efectivamente. Pero Quédame 2 semanas, Pero non deixes nunca de empregar o plural. Vale? Por moito que curres, non deixes nunca de empregar o plural, porque houve moitas épocas nas que por currar non me viene nada e sempre foi un plural, entón dame chances. Plural. Veña. O Compos palabra nos comentarios de YouTube, plural, gústame. Que grande Fergordo, que inviteino ás festas da Peregrina aquí en Pontevedra. A ver se ven ou non. A ver se ven. Bo tipo. A mí non me convidou, No, teño que convidar eu. Xa, por eso, ti non me convidaste. Vale. Pero ti xa te acoplas sempre, entón xa non fai falta nin que convite. Claro, porque máis cae no meu aniversario, sí. Claro, sempre pesa, Peregrina. O Compos a final, foto de Nacho Castaño. Non sei que che pareceu o partido, con ese gol de Agulló, o empate no marcador. Creo que o Compos ten bastantes opcións de pechalo antes, de non ter que ir nin a prórroga. A que falla Cañi, se ao final pasa o Arteixo, ias estar lembrando dela e do penalti en Somozas non sei cantos meses. Pero bueno, aí está o Compos contra o Badalona, que vai xogar a final. A ida este domingo ás 6 no Pero Boquete, a volta ao vindeiro domingo, coido que tamén ás 6.
ali contra o Badalona, un histórico con máis de 122 anos de historia, un dos máis antigos do fútbol catalán e estatal, para que logo diga Jatalim que non preparo as cousas. Estadio Municipal de Badalona, inaugurado no 2017, con capacidade para 4.170 espectadores, seguro que algúns deles do Compos. Sentimento Artificial. escapulat. Sí, artificial, pero polo que lle estiven lendo a el analista Artificial. de fútbol. Boa xeración, digamos. Exactamente. Bueno, porque é novo, é de 2017, o sea, ten menos de 10 anos. Estiven lendo el analista de fútbol, que sempre recomendamos a súa conta, que estivo empezando a facer un pouco de scouting sobre o Badalona, que é boa nova para o Compos evitar a ratoneira, así lle chamou, do campo do Cornellá de Messi. De feito, na ida, bueno, o Badalona perde 4-1 a ida no campo do Cornellá e onte na segunda metade marca 3 goles e na prórroga co empate a 4 na eliminatoria por mellor clasificación pasa o Badalona, así que boa nova en principio para o Compos polo que dirán este fútbol, non sei, logo é fútbol evidentemente e hai que velo e vai ser unha eliminatoria moi complicada, sobre todo porque a volta é fora da casa, así que nos contas do partido, Antón? Bueno, onte creo que nun partido de máxima tensión o Compos se quen de remontar a eliminatoria, non? Non era doado porque o perfil de partido eu creo que era para Atlético Arteixo, así o falamos a semana pasada, con tipos que podían correr. De feito, bueno, para min o partido ten que trocar no 15 da primeira, cando hai un balón ás costas da defensa do Compos. O primeiro, en todo o partido, Otero que lle gaña a acción a Kiko, e aplaudimos que fai por xogar, porque se Otero chega a caer e chega a ir ao chan, para min era falta e vermella para Kiko e hubiera trocado o partido de unha maneira espectacular no 15 da primeira. Insisto, para min era vermella. Otero fai por xogar, busca un man a man diante de Alex Cobo e chega a Crespo que impide o lanzamento do Otero, pero nese momento, nesa falta, para min era falta de expulsión, entón aplaudimos eso, pero eso, o dito, que trocaría de que maneira o partido. Pero bueno, o Compo sí que tivo un bo caudal ofensivo, Armental que fixe un esforzo por xogar tremendo, e veremos ese esforzo non lle paga a factura e non pode contar o Compos con Adrián Armental no partido de ida, tamén con Guisande, que están os dous de momento tocados, ou saíron tocados de onte. Ten moito caudal ofensivo, aparece unha xogada de pelota parada para o Atlético Arteixo para empatalo, e despois marca rápido o Compos, que sí que un pouco a chave do partido, non? Que o empate no marcador o 1-1 non dura, porque se chega a durar creo que o Compos non tería quen ou esa capacidade da remonta, pero marca Charlie o 2-1 tamén nun momento no que arrisca Secho, porque deixa os dos puntas, tanto Maceira como a Charlie, unha das primeiras veces na tempada que fai iso, entón arrisca, mete liña de 3 con dos puntas, estaban xogando de carriles Guisande para par, creo, por tanto era un 11 moi ofensivo, e saílle ben. E despois o que dicías, creo que ten dúas Samu no 90, que fai dúas paradas históricas, Carlos García, que é un porteirazo espectacular, para finiquitarlo no 90, non o puido facer, e na prórroga de novo aparece Carlos. Xa non xoga de Cañi, que manda fora, senón hai dúas, tres mans de Carlos moi boas, e ao final o Arteixo que acaba con dúas, tres situacións de centros que non foron para dentro, pero podían ir para dentro porque seguramente que o equipo de Posi que o merecía despois da tempada que fixeron. O gol de Charlie, o rexeite parece de Mario Bermejo, pero a acción do gol é un auténtico golazo, O sea, é tremendo, é un gol que fala do nivel do Compos, un nivel que por certos treitos non vimos ou que parecía que se lle atascaba un pouco ao Compos ofrecelo. Dicía Jatalín, porcentaxe de clasificación do Compos, canto lle das? Sen gafalo, que sei que non queres. Non sei. Non sabes? Non sei porque non vin ao Badalona como para... No, eu tampouco, claro. Eu imagino que en ritmo o Badalona vai a estar mellor e que en físico probablemente este mellor e logo hai que ver se a calidade do Compos pois se pode impoñer. Eu 50-50, bueno, diría 48-52 porque a volta é en Badalona. 40-60 para o Badalona. Evidentemente moitos equipos galegos pendentes, Silva, Cente, de aí para baixo. Hai penaltis, sí. Sí. Ademais foron os 2 segundos, quero dicir. Ainda que non... Con Secho sancionado, toda a eliminatoria. Sí. Pola expulsión de onte. Estará Becho no banquiño tanto no Vero Boquete este domingo como a semana seguinte no Estadio Municipal de Badalona. Pouco máis que contar, non? Onte había máis de 4.000 persoas en San Lázaro nun ambientazo. E veremos cantas hai esta fin de semana. Eu creo que esta fin de semana perfectamente que se pode chegar aos 6.000. Merecida expulsión, home, a ver. Sí, non, enganchouse con Evia ao final. Sí, básicamente.
Quedou feo ese final de partido, porque creo que os dous tiñan motivos para celebrar. De feito, Arteixo tedes aí un reel maravilloso que fixo Antón Vieites cando lle dá por currar e Messi, cando non é Trezeguet, pero é o que ten. E nada, tedes un reel maravilloso aí, e tamén un sobre o Compos e a súa clasificación. Vai ser menos maravilloso porque evidentemente estaba narrando o partido, entón, bueno, Sí. agradezco a colaboración un día máis da xente que colabora connosco para facer os vídeos, agradecido sempre. E iso. Moi ben. Máis cousas que temos que comentar. Levamos 53 minutos de directo. Antón e Messi un día, Trezeguet 364. Non, Ese bisiesto que? ese día bisiesto, Messi tamén. 2 Messi, 364 Trezeguet. Mais finais do ascenso a preferente. Temos por aquí primeiro os resultados nos globais da eliminatoria. Temos Galicia Mugardos 4, Club do Mar 2, un partido que tivo que ir a prórroga, 1-1 na ida, 1-1 na volta, e finalmente na prórroga gañou Galicia Mugardos 1-3. Tamén o Gondomar, que despois do 1-1 na ida foi quen de gañar 3-0, así que gañou 4-1 a eliminatoria. Marín Sporting Carballiño 4-1, pa eliminatoria para o Marín, que venceu 1-2 en Carballiño e gañou 2-0 en San Pedro. O Córgomo de Vilamartín, que levou a eliminatoria por 5 goles a 2, perdón, ante Unión de Asados. No Bañadoiro deronlle a volta nun partidazo, polo que nos contan e polo reel que penduramos aí, cun ambientazo tremendo aí. Ademais, parabenizar tamén o Córgomo, porque ten unhas redes sociais que parecen de equipo de primeira federación, sí. estando na primeira futgal. Tremendo o dos amigos do Córgomo de Vilamartín de Valdeorras. E a última eliminatoria vai ser entre o Xuvenil de Ponteareas, que venceu 4-3 no global de eliminatoria ante o Meicende. É certo que perde o partido de volta 3-2 ante o Meicende, pero co 2-0 en Pardellas pois leva esa eliminatoria. E o Monterroso, que foi quen de remontar, gañou o Calo 1-0 na ida, 2-0 levou o partido Monterroso, así que pasou unha festa tremenda en Cerdeiriños é o campo, creo. Rematache. Sí, Cerdeiriños, correcto. Rematei. Moi ben. Non queres Non dicir sei, nada? quero dicir unha cousa, última hora. Non ten Total. nada que ver con, o sea, Absolutamente nada. sudaba ya, vale. Pues nada, dalle. Oficial, Sigüeiro. Un tipo que foi feliz ali. Que tiña que volver. Cristian Liñares. Oficial, regresa ao Sigu. Aí esta tempada non, que estivo na liña mancado. Non foi unha boa tempada. Pero anterior, bueno, non foi unha boa tempada, ascendeu, sabes? Pero anterior foi o Pichichi na preferente. Oficial que regresa ao Lino Balado. Non sei absolutamente nada do que dixeches da primeira vez. Moi ben, maravilloso, perfecto, moitas grazas por tanto. Pois aí están as finais. Estas tres son finais polo ascenso a preferente, así que dese Mugardos Gondomar, dese Córgomo Marín e dese Xuvenil de Ponteareas Monterroso, pois van sair tres novos equipos da preferente. Va a ser porcentaxe? Como queiras. O que ia dicir, que puxémolo onte no Instagram, eliminatorias con moitísima proximidade xeográfica, de Vilamartín de Valdeorras a Marín, pois debe haber unhas 3 horas. Sí, 2,5. Xuvenil de Ponteareas Monterroso a de andar en O mesmo? 2 horas e media, de Mugardos a Gondomar por aí. Sí, máis sí, ou sí, menos. O Mugardos ainda ten algún acordo co Racing, que saibamos non. De feito, Antón, podemos contar que esta semana, o vindeiro mércores, esta semana, segundo adiantou, bueno, pois o especialista no Racing Club Ferrol como Real Villares, vai a ser oficial o acordo de filialidade Racing Club Ferrol Somozas. Correcto. Acordo de filialidade renovado Manu Mariña. Imaginaste. Ten que haber o pai de todos. Home, claro, pero ti imaginaste que o Racing ten que chamar por urxencia a Manu Mariña e debuta co Racing aí. Fua. Pero logo non pode volver a Somozas, cuidado coa norma, Bueno, se Aran Pazos e Antón de Vicente están xogando no Marín, vale todo, xa vale todo. Sí. Non é bif, que logo son veciños. Sorte a todos os equipos de playoff. A ver, porcentaxe. Mugardos Gondomar.
45-55 para Gondomar. Eu vou dicir... Déxame comprobar unha cousa primeiro. Por certo... Gondomar segundo. Sí, segundos os dous, non? Mugardos tamén foi segundo. E Xuvenil de Pontereas e Monterroso ambos segundos. Córgomo terceiro, Marín segundo. Xuvenil de Pontereas non foi segundo, Como non? Non, foi terceiro. Non. Sí. Vale. Nada, xa está comprobado o que quería comprobar. Voulle dar 40-60 para o Gondomar. Córgomo Marín. Houbo críticas ao campo do Córgomo esta semana. En Fica que bola. Chegaron mensaxes. Chegaron. Dito isto, Gondomar foi 30-70 segundo, para Morín. Correcto. 30-60 para o 10%? 30-70. Ah, vale. Pois eu vou dicir... Voulle dar chances ao Córgomo, Chances 3 de cada 10. Sobre todo se fan un bo partido na ida. Vou dicir 45-55. Opinións de fichar xogadores de categoría superior exclusivamente para o playoff. Non se debería poder fichar a partir de certa fecha. A ver, a norma está feita co bo... Como dicilo? Coa mellor das intencións, que para cubrir baixas de longa duración por lesión. Logo, evidentemente, se firmas Antón de Vicente e Arampazos para o playoff alegando dúas baixas de longa duración, pois home, a ver, adulterar a competición, quen poida que o faga, non? Quero dicir, cada un pois xoga co que hai. Que te expresa ou por que pos esa cara? No, porque lembro un día máis que Anxo, cando se mutea no directo para non tusir, para que non se escoite un directo, que é algo maravilloso, eu sigo escoitando. Entón, bueno, un poquillo de agua, non? Vale, e queda a última, que é Xuvenil de Pontereas Monterroso. 55-45 para Xuvenil de Pontereas. Está bebendo? 75-20. Mima. E o 5? Si, vale, estou bebendo, que queres que faga, macho? Se queres me muteo tamén en Discord, pero non podo. De preferente non fixemos. Eu sei canto se ofreceu algún xogador e coidado, máis de 1000. De preferente non fixemos. Vale, facemos de preferente. Manda el. Antela Santirso. De sopetón esta, 45-55 para Santirso. Vou dicir o mesmo que dixen co Atio Santirso. Van gañar os dous no seu campo, así que 50-50. Lemos Portonovo. Non vos enfadedes, amigos, paz e amor, parecedes Lucas e eu. Non, a ver, é que como quere que faga para mutearme? Como quere que faga para mutearme? Somos un matrimonio, non pasa nada. No, Pedras, ti xa sabes como... Non o sabes. Como me felicitou Antón Vieites o aniversario. Parabéns a miña relación máis tóxica e era unha captura buscando nos chats de WhatsApp a palabra enfado, no, enfadado, e eran conversacións conmigo, todo o tempo puña estou enfadado, no, é que estou enfadado, non sei que. Esa foi a súa felicitación. 50-50, eso non é mollarse. Que a vexo moi igualadísima. A ver, se me teño que inclinar para un dos dous lados, inclínome polo Santirso, pero non vou volver a infravalorar o Antela, sinceramente. Non vou volver a infravalorar o Antela despois de gañarlle 5-0 Betanzos. Nin de coña. Así que 51-49 pro Santirso. Lemos Portonovo. 52-48 para o Lemos. Pois eu 54-46, non? Para o Portonovo. Malia... Está todo tremendamente igualado, quero dicir. Van a ser dúas eliminatorias espectaculares. Sí, a verdade que sí. A verdade que sí. máis. Segunda futsal. Ayoko para chorar por aquí, di Pablo Verdeal.
Tens que contalo xa, non? Ou non? Ou vas a seguir esperando? Ainda non. Porque se mete no Discord a ver que nos conta él tamén Eso, de Borja. Pablo, queres entrar? Pablo, queres entrar? Entra un poquinho. Falamos un pouco de Borja. Entra con Lo que nosco. significou para a Unión Deportiva Ourense Vente, estos 2 anos e medio. Vente, Entra. vente, Entra. vente, Entra. vente, Entra. vente. Mentras o decide vai contando. Ui, isto non era. Era. Manda, aí está, veña, que se ven. Un directo que íbamos a facer corto vai a ser outro directo de 2 horas. Por Con Pablo Verdeal, sí, señores. Vale, pero que é un pouco liada, pero bueno, vou intentar, vale? A ver. Mételo co Dantela e fora, xa está. Saca o tema Dantela. Vale. Necesito, Pablo, que me mandes o teu usuario de Discord primeiro. Ainda que pode que xa te teña guardado. Ah, Ou non? verdad, lle temo tamén a coller o ordenador, estas cousas, porque igual estaba... O móvil tamén, sí, claro. Igual estaba... Sí. Queda unha segunda futbol, temos ainda bastantes vídeos por poner, de coñer. Chicharro de Fergordo por toda a escala. ¡Grande, Fergordo! Chicharro de Antón. Que dixo? De Antón, non o escoitei. Non sei, eu tampouco. Repita É que non mensaxe. saiu alerta. Sí, a alerta non saiu. Suscribiuse con Prime durante 8 meses. 8 meses suscrito aquí, Fergordo. Espabilado o resto. O gasoil xa está a 1,41 polo curro de Antón. Vai contándome isto mentre falo con Pablo, porfa. Que é isto? Isto. Eliminatorias de ascenso a Primeira Futgal, dende a segunda primeira. Por lado norte temos o Agrón Barcala, San Sadurniño, Xuventude de Orneda, Lemos B e Atlético Castros, Xallas e polo sur, Sociedade Deportiva Ramai, Soutomayor e San Miguel Colexio Gar, que eliminou o pabillón de Ourense. Eliminatorias que tamén serán a ida e volta, por lo tanto tamén quedan 2 semanas de tempada nesta segunda Futgal. De aquí sairán as últimas 5 prazas de ascenso a Primeira Futgal. Favoritos non vamos a dar porque non... Obviamente creo que nos falta información. Iso sí, gustaríame, xa o dixen, hai 2 semanas, repito esta semana, que ascenderá ao San Sadurniño. Moi ben. Non me contesta, Pablo. Fixo bomba de fume, Bomba de fume, Bomba de fume criminal, Foi a poñer a camiseta ou algo, a coller... Igual se está adecentando. Acicalando, foi a coller isto, xa teño eu. Está instalando, vale. Entro eu, veña. Entra tamén. Falamos do Celta Fortuna, entra tamén. Ide vindo, veña. A ver, vale, pues escríboche por WhatsApp, Piedras. Mentras tanto falo do xoves. Xa contamos que vamos a ter un directo histórico cos futbolistas do Atlético Arteixo. Hai que estar ben pendente de horas. Vou dar unha pista, porque non vamos a estar no mesmo uso horario. Como? Comeza o Mundial os xoves, Comeza. ás 10 da noite, hora peninsular española. Así que hai que ter bueno, buscar, ou se non vimos a ceremonia inaugural co México e Sudáfrica con Xambalala e Piedras cagouse, di que era broma. era broma. Ahora queremos que entre. ¿No? Teño a pedrada de que o Lalín fará playoff na 26-27. Eu poño, se sube o Compos a Renovados 8 equipos hoxe- para 5. Renovados hoxe Lois e Aaron Soto. Eu poño a 8 equipos para 5 prazas. Se sube o Compos, para min 8 equipos para 5 prazas que son Lalín, Céltica, Boiro, Estradense, Como non metas o Montañeiros, vas levar no cu. Somozas, Monta. Ah, Quédame 2 equipos. Vilalbés, Vilalbés. Lalín, Céltica, Boiro, Estradense, Somozas, Monta, Vilalbés e Sarriana. E Antela. E E Sarriana. Arenteiro. 8 para 5 postos e un ascenso directo. Lembrademe que, bueno, en teoría pa tempada que ven o que quere facer a Real Federación Española de Fútbol que volvan as eliminatorias xa con cruce de grupos dende a primeira eliminatoria. Que poden ascender máis dun galego. Tens que activar aí o de bloqueo automático. Señor Pablo, señor Pablo. Vale. Ahí está. Home, captura de ventana. Bueno, isto é máis arcaico.
Piedras, tesme que vir un día por casa e explicarme como fas para non ter que facer isto, de cortarlle a cara aquí a Pablo para que apareza e estas cousas, que é denigrante, macho. Somos dous, que pase por Ourense tamén, que eu non me entero de nada. Que amigo, como Bueno, andas? sabes. Bueno, Non tuve vexo- en días mellores, la verdad. Non vexo clines, tío. No. Bueno, mañá hai despedida a 1 da tarde ali no Estadio Couto. E igual que hai algunha vaga. Además, según parece, van a ir ali un montón de xogadores e tal e cual. Bueno, día jodido, pero esperable por algunha parte, ¿no? Que lle vamos a facer. A alegría non dura moito, macho. Non dura moito, é o que hai. Foi bonito o vídeo, foi moi bonito. Foi bonito, sí. No, foi bonita a O curro. tempada, o currazo teu aí espectacular, dende aquí. Aí está. No, é certo que fica coa bola non me fixo currar moito porque non houve moita xente no 11 galego entrevistada durante o ano. Eso tamén hai que agradecer a fica coa bola. Pero tamén hai que dicir tamén que despois da que liou Champi, despois de ascender o ano pasado, claro, o nivel estaba moi alto, o sea, non... Efectivamente. Hai cousas Bueno, este ano pues, que a ver. tampouco poden sair a luz, Efectivamente. Porque ti marchache e fixeche bomba de fume o martes, pero hai cousas que non... É verdad, bueno, a ti vinche traballando altas horas de madrugada, é verdad. Mellor non recordar moitas cousas dese martes ou que me recorden porque eu aí non podo axudar. Pero bueno, a ver hai vídeos para a historia, Hai vídeos que se saen a luz, hai algún que ten que borrar as redes e cambiar, non sei, ir a algún lado a operarse, O sea, unha animalada. Bueno, que todo sea por celebrar, a ver cuando nos vemos noutra, seguramente. Así que es, levalo ben, a ver se chamades a Borja en algún momento, como adestrador, digo, xa que non está no equipo vetado por ficar coa bola que é Unión Deportivo Ourense, a partir de agora non vou desvelar eu a donde vai ir a adestrar este home, a ver se o chamades algún día, non? E lle preguntades, oye, que tal vai a cousa por ali, non botas algo en falta? Os adestradores non pasan nunca polos nosos micros, salvo que non poidan os xogadores. Porque os adestradores normalmente beben menos alcohol. Entón sabes que aquí hai que ter unha cota mínima. Por eso estou aquí, claro. Piedras, Bueno, que te perdiste, Piedras, te perdiste. Eu que quería xuntar aquí a 4, macho. Se perdió Piedras. Bueno, entonces, a ver. Piedras está abonado o ourensanismo tamén, Marcos Piedras, últimamente. Sí. Xa sabes que o árbol que dá máis sombra hai que arrimarse aí sempre, macho. E vos agora dades sombra. Mira, Jácome. O sea, vos agora dades sombra de carallo, tío. O que hai. Bueno, más daremos. Con Borja ou sin Borja, pero buscaremos a maneira de... Non nos vas dar unha pistiña de... Non de onde vai Borja, que xo xa o intuímos, senón de... por onde poden pasar os tiros. Eu mandeiche un sticker, pero creo que non che convenceu, non? O meu candidato para Ourense. Non o vin, a verdad non o vin. Pero... Make Ourense grita again. ¡Que volva Luisito! Hostia, Luisito. Bueno, oye, non hai que pechar nunca posibilidades, pero eu intuyo que vai ir unha liña similar a de Borja, de xente de Ourense, xente que coñeza a casa, que lle faga especial ilusión adestrar a este equipo no mellor momento da súa historia. Si eso foi o que nos levou ao equipo, sería unha tontería cambiar a esas alturas. Bueno, creo que todo o que pasa por aquí ten ganas de repetir, incluso un señor que chegou aquí sin experiencia como primeiro adestrador e se vai cun gran contrato como é o Borja Fernández. Polo tanto, simplemente con ese exemplo creo que non hai máis coisa que decir. Este histórico. Sí. Este histórico. Este histórico. Un loon random. Vaya 4, macho. É como un xogo random. Por certo, mira, xa que estamos, é como o xogo do 7-0. Moi bo speech, Pablo. Que che cortamos aí un pouco, pero moi bo speech. O xogo do 7-0 xa fostes quen de gañar ou aínda non? Non. Mundial. Pero é peor o da Liga, O da Liga é peor, porque che sale o Levante do 70 e ponte tú a ver, collería o lateral, porque outro desto. Aí está, ahora sí. Piedra, Marcos Piedras. Define o patrón superior en unha palabra. Ai. Que foi o ascensor? Onde está? Onde estás? No, pasa que fundeuse unha bombilla do salón e puxen unha que máis pequena que non sei que, teño menos luz que non sei que carallo, pero bueno, non pasa. Pero agora quita a Pablo. Tío, tens que vir a explicarme como fas pa non andar aquí cortando e descortando. Este é denigrante, tío.
Hai que ter escenas xa preparadas, Anso, de 2, de 3, de 4, e despois o configuras. Dou unhas clases un día, non hai Pero problema. despois peta o Discord ou peta non sei que, ou non No, recarga o Google, claro, ou non, non. sabes que me pasa? Que eu intentei facer iso, non? De ter escenas diferentes, tal e cual. Que pasa? Que Antón unhas veces saime á esquerda, outras á dereita, outras no medio. Non podo facer nada, tío, Antón, Un que pouco como un Jacome. un culo inquieto, Antón, macho. No, pero A verdad que o teu é arcaico de carai, Anxo, todo hai que decir. O sea, hai un punto medio, quero decir. o que tedes que facer é deixar de utilizar Discord. Hai que utilizar outras ferramentas que son máis fáciles e que non te descolocan nada. Ah, vale. O sea, pero de pajo. No, OBS Ninja. Pago ningún. OBS Ninja. Buah. Eu son o Borja Escalona de plataformas. O que hai que pagar nin de broma. Jatalín, para Piedritas, o Gran Peña, se a Fortuna sobe a segunda, podería recoller a xogadores do Celta Xuvenil ou algún frouxo da Primeira Federación. Pois mira, aproveitando que está Pablo, eu ainda falaba o outro día con distintas persoas do gran fallo, non, que puido ser que o Celta se desfixera do Celta C, porque hai moitos xogadores que a día de hoxe están no primeiro equipo, como o caso deles pode ser Javi Rodríguez, internacional coa selección española, gracias ao Celta C. Un equipo que poñía nas quinielas era incluso a Unión Deportiva Ourense. Xa esta tempada hubo a cesión de Hugo Busto, despois tamén foi en verán, se non me equivoco, Joel Crespo Palinda, que foi libre. Eu creo que co Gran Peña e que terceira ref, a día de hoxe hai que ver en que escala vai querer utilizar o Celta os juvenís. Es que hai juvenís e juvenís, por exemplo. Se o Celta Fortuna consigue o ascenso á segunda división, pois hai xogadores como Cristian Carro, Izan Server o porteiro, Jorge Pérez da Fuente ou Ángel Dávila, que teñen contrato a priori co Celta Fortuna. Humildemente, creo que a terceira ref podía quedárselle pequenas e habría que buscar un escalón maior, como se buscou con o Augusto. Unha cesión a primeira ref, efectivamente. Claro, eu non sei se a Unión Deportiva Ourense podría estar interesado en ese tipo de xogador juvenil do Celta, porque non é mesmo Hugo Busto en segunda ref que primeira federación, non? Pero eu creo que así, se o Arenteiro consigue manterse, cousa que parece difícil, tamén na segunda ref podría ser ese equipo no que Celta estudase de alguna forma, non? Pero co Gran Peña a día de hoxe o juvenil o veo complicado, pero pode ser. Nos podemos subir, que ainda está de Pablo Durán sen pagar, creo. Pode ser. Non é mala. Do Coruxo tamén están preguntando a xente polo Coruxo. O Coruxo outra opción que podría ser, a verdade. Pero non recordo así o último canteirán do Celta en propiedade que acabara cedido no Coruxo. Sí que é verdad que rescindindo o contrato foi algún, creo que corresídeme, igual eu meto a gamba, pode ser que Fer Martínez, que fixo a pretempada co Celta Fortuna, fose o Coruxo e despois acabase agora ascendendo no outro lado, creo que por aí. No Águilas. Con Cristian Martínez, sí, cedido. Pero así xogadores cedidos do Celta ao Coruxo, non me ven ninguna cabeza recentemente. Ha habido xogadores que pasaron por ali, pero así do reciente coa nova filosofía que ten o Celta, é que claro, a quen cedes? Se os de 17, 18 están xogando con Fortuna, claro. No, claro. Esa hai que darlle a Marco Garcés. Eu non as tiña todas comigo de chimpar o Celta C, ao final, que lleva a decir? Que vai a decir, joder. Ten un equipo capaz de subir a segunda división con todos rapaces. Qué bonito esto, qué bonito. E a vida que tal? Que vos parece o prezo da gasoliña? Pois eu que teño que ir a Ponferrada, me gusta moito aí. Bueno, está baixando. Cal é a folla de ruta de Ponferrada? Folla de ruta, ir, encherben o buche, Botelo. A min, digo unha verdade, se me dis fai, non sei, 6 meses, que vou acabar a mediados de xuño, en Ponferrada, enfrentando o meu equipo de Mendy Nafti, xogando unha praza de ascenso, segunda división, pois, home, hai moitas ganas, pero o partido tamén me dá moita pereza, sobre todo de ida. E ascendendo a Cobradoiro, O sea, imagínate, macho, vaya ano para Marcos Piedras, tío. Espectacular, Pero aos meus ex equipos tamén lle vai ben que o Leima ascendeu tamén, o sea, sí, o Venuso regular, pero polo resto espectacular, o sea, moi ben. Non temos queixa. Eu os equipos que me caen ben, foille ben a todos. Hai algún que me cae mal que tamén lle foi ben, pero sí, pode ser.
pero non todo pode ser de ouro. E menos el Fico Cabol. Aquí estamos todos apoiando o fútbol galego. E as obras? As obras? As obras, as obras. Mañá vai rueda, Bueno, Rueda, rueda, rueda. Non mereces Mañá- mi perdón. Eu confío na prensa viguesa mañán que vai á cidade deportiva a Futeza. Eu non teño prazer, e son sincero, tampouco iría. Pero bueno, habrá que preguntarlle a Rueda mañán que, oye, que Vigo finalmente é sede do Mundial, según anunciou o Ministerio de Deportes, o COE e Abel Caballero. Habrá que ver que opina Alfonso Rueda de que Vigo sea sede mundialista, porque, home, non hai ningún tipo de duda que foi unha persoa que axudou moito hombre. para que Vigo fora sede do Mundial. Falámoslo hoxe no directo da mañá noso, non sei se Pablo o dá. Creo que todos son boas noticias con que Vigo vai a ser sede do Mundial, pero hai unha que a min tema aburrido de que outra vez non vamos ter un estadio terminado ata mínimo o 2030. Parecía que ahora mirabas a luz ao final do túnel, sobre todo neste ano que vai volver o derbi galego a primeira división 8 anos despois, coa esperanza de que, bueno, según me consta, o Celta vai solicitar a Liga que o partido o derbi de volta xogues en Balaídos para poder facer o estadio terminado, al igual que se fixo esa temporada coas reformas da grada de gol para que os grandes viñeran todos na primeira volta. Claro, ahora se empezas coa obra da grada de tribuna, implica dúas cousas. A primeira, en clave celta, que non vai haber novas altas, porque todas as novas altas que podía haber pola grada de gol non se van a poder facer, porque hai que reubicar a moita xente en tribuna, e non o mesmo reubicar aos 3.000 de gol que reubicar a máis de 6.000 de tribuna. É algo moi importante. Os palcos, a zona presidencial, as cabinas de prensa, etcétera, etcétera, etcétera. Entón vai separar absolutamente todo. Pero bueno, se polo menos nos dan 6 mesiños de poder disfrutar dun Balaídos terminado, co que decía naquele entonces Abel Caballero, que iba a ser o Guggenheim do fútbol español, do fútbol galego, pois bueno, 6 mesiños que nos estarán ben. Que ya Guaspas son 6 meses, costa determinado. Despois que empecen as obras que queiran. No Couto tamén ten que haber obras. Ti dalles, pe, como fala este tío? Normal que enchan horas e horas de directo, unha pasada de piedras, MVP sempre, man. No Couto nada, pintaron Superman de vermello, sei que querían por aí, non? No, pero outro día se apretamos. Pedimos unha lavadora que xa nos costou que, bueno, vamos a mirar a ver como tal. E unha sala de vídeo. Bueno, pouco a pouco a ver que nos dicen despois. Sei que hai outro equipo por aí que tamén ten unhas pantallas LEDs que non fan moita gracia, pero ata agora coa historia do que o de superior categoría mandaba, bueno, pues a ver que pasa este ano, ¿no? Vamos a intentar ser coherentes todos. Hai algún que non é coherente, moitas veces, non só dentro do céspede, sino na estructura, que mete moita baza e cando acaba a tempada ven petar as portas. Bueno, pues esperemos que veña a petar tamén alguén da xunta e a ver se ven ca lavadora na mão, polo menos. Non pido máis, Ascender a primeira ref e pedir unha lavadora, está ben, o sea, humildade sempre, está ben. O pobre Paco ca ciática que ten dun lado para outro ca furgoneta, tú te crees? É que maltratar ao cidadán, pero bueno, unha máis. Hai que ahora tendes o apoio do Concello de Ourense que, oye, a tope xa non sodes comunistas, macho. En fin, a ver ahora que dicen. O Concello de Diputación hai que apretar. Está quedando como apretaron histórico. os demais agora. Está quedando histórico. Antón, algunha máis? Sí. Ou deixámolos ir descansar? Creo que estoy espectacular, eu estaría aquí unha hora máis. Podes contarlles quen vai ser o non se pode? O novo porteiro do Coruxo? Que creo que sabes algo. Podes contar? ¿Cómo? Isto queda aquí agora un pouco encerrona que me acabas de meter, pero... No. Encerrona foi anterior, que vou ter que cortala para YouTube para non vender a xente, cabrón. Aquí, bueno, segundo nos contaron o novo porteiro do Coruxo, Pablo Cacharrón. Opa, Cuidado. ex de Unionistas e Club Deportivo Lugo, se non me equivoco, ¿no? En Mérida, ¿no? Non estaba na Mérida. Estaba na Mérida, sí. Aquí non tedes nome para cando anunciades unha fichaxe destas, así con... No. Eu teño escrito de exclusiva, o que pasa, damos ningún. Ficabollolo. O Bazo é boa. O Bazo. Hai que buscar un patro. No, ti para Ricocentro. rapañar estás sempre buscando, Para rapañar é unha locura, macho.
Ay, hai que contratar a Piedras para que nos ensine Discord, meta PayPal, a clave da palabra clave, que é importante, é unha mentoría moi importante en canto a ser youtuber famoso, e non sei se algo máis, pero Con PayPal. regular. Es ángel e demonio. Se poden buscar outras formas mellores, pero sí. Pero o resto No maletero dun coche. O qué? Digo, no maletero dun coche, por exemplo. Claro, que sempre... Ou unha lavadora, como cantaban na galega. Estou unha lavadora. Chicos, moitas grazas. Parabéns os dous polo pedazo de curro que... que seguides. Pero eu quería saber unha cosa, xa que entro, eu quero preguntar. Queda menos dun mes, estou vendo a escena, o que teño encima miña Twitter Pontevedra, o que teño arriba a dereita Twitter Compos, que teño a dereita Twitter Ourense. Lucas, non me vai a la liga a narrar a Twitter Galiza Cup, así lle paguemos, vamos, o que cobraba Rafa Benítez nun día en Vigo. Eu non sei que vai narrar os partidos comigo, porque os periodistas estades para informar, para narrar, para entreter. Ahora dásevos por xogar ao fútbol. Nos narramos o torneo inteiro soiños. A mí con Sergio. Eu teño excusa, coincidime con Wolverhampton Celta o reencontro con Fer López, tiña excusa. É que Madia Levo non creo que xogue o torneo, non? No. Pablo? Madia Levo vai, pero creo que non sei se de supporter ou de comentarista ou de algo deso. Ten que ser Madia Levo, joder. Bueno, Madia Levo é institución. Vai como GeoGuessr ou algo. Sí, vai facer un mapa de GeoGuessr ali en la link, sí. Unha búsqueda ao tesouro. Por certo, da Galicia Twitter Cup contáronme que, claro, como hai novo presi no la link, que hai que renegociar. Que Méndez estaba convencido da Galicia Twitter Cup no Cortizo, que o novo hai que convencelo a Guillermo. Podemos contar que desde que trocaron de Presi, trocaron tamén de CM, supoñemos, e todos os vídeos que tiñamos en colaboración con eles, suprimíronos. Unha nova de alcance, sen dúbida. E digo eu, e o Coruxo non vos seguiu a vos a todos os vosos familiares? Sí. Pero porque entrou como se chama? David, non? É unha nova política do novo community manager para rascar follows. Socializar, Hai outros que compran bots, Tamén. Pois a mí non me seguiu, síntome fatal. Vetado. É que esa política que tedes decididos co Coruxo non gustou. Algo máis queredes contar ou despídovos? Vos mandades, eu xa estou encargado, xa presento moitas veces, eu que preguntedes. Eu non teño presa. As 4 son a selección española, os que non teño nada que facer, teño que editar, igual o miro. Que partido vas a ver, vas prender do directo para o Mundial? Pois é un gran debate que estamos tendo, pero o que pasa é que eu non estou aún en moz mundial porque na miña cabeza non entraba que fora a empezar o Mundial, o Celta Fortuna ainda se estuvese xogando algo, pero é que eu son sincero, dame unha pereza o Mundial esta tempada, en xeral, é o fútbol, digo en TQHT. Onte falaba co teu pai en Balaídos, falaba con distintos, levo esta tempada 78 partidos narrados. Creo que se narro algún partido máis, estou ao borde de morrer, pero sobra contido. E se non, pois non pasa nada, facemos a pretemporada do Celta, do Depor, da Unión Deportiva Ourense, que seguro que vai haber un amistoso no Couto esta tempada. Sobran cousiñas. E se non, a Twitter non hai problema. Aí está, eso está seguro. Un insight nas bodas, que están de moda ahora. O insight na boda de Gabri Veiga con Omar Montes podería ser moi curioso, Quedoume pena de non haber ido, pero cuidado a boda esa, A ver a Omar Montes, a Gabri Veiga, había máis, estaba o Morodion, Álvaro Carreras, ainda había o Mayo. Bueno. Non. Eu estaba en Balaídos, ali estábamos, máis de 7.000 e pico, non podemos ir a todo, Paulinho. Gústalle, para ser traballador dun clube, gústalle meterse, eu creo que non ningunha, pero cuidado, Unha vez que pasamos por aquí, bueno, eu pasei por aquí aí 5 anos. Reconstruindo o Celta, reconstruindo Cuando Celta. esto todavía era campo. Aí está. Lucas tamén. Hai un vídeo de Apaña o Camarón, un concurso que só se fixo unha vez e o único invitado foi Lucas. É histórico. Quen dixo esta frase? Un filósofo ou Denis Suárez? E era algo como os que comen carne son... bueno, increíble.
Que iba a dicir eu? Que xa que estamos un pouco así picantóns e Jatalín está disfrutando na súa casa coas palomitas así. Jatalín. Podemos dicir... Jatalín. Como? Algún día coñeceredes cando eu coñecín a Jatalín en que condicións estaba tanto Jatalín como estaba eu, pero non sei se quere que o conte Jatalín. Non creo que queira. Eu levo pretendendo que se desvirtualice a hostia de tempo, pero non quere. Eu teño a sensación de que é árbitro, pero é unha... É un triplo. Eu mirei non iba no seu mellor momento de ebriedade, pero non, é persoa de carne e oso. Foi en Balaídos un día, pero bueno, o sitio tal foi curioso. Quería falar un pouco, Eudo, de Borja Fernández. Por se non falamos suficiente. Claro, porque, digo, entrara pa iso un pouco. Fixo un speech aí moi bonito, Fútbol Licor Café, pero eu, sinceramente, sei que Marcos vai se mollar porque se molla en todo, en o cu teno empapado. Sinceramente, eu marchar o Lugo non o entendo. Entendo polo proxecto, entendo porque ao final é unha oferta e tal igual, pero estás na mesma categoría que o teu equipo, levas 2 ascensos seguidos, sabemos o historial que ten o Lugo nos últimos anos. Eso sobre todo, ¿no? Es decir, cuidado. Bueno, non sei. Eu creo que tamén hai que ter unha cousa en conta, e que hai unha fantástica casa na Ribeira Sacra que se tú trazas unha circunferencia dache un punto máximo Ourense por abaixo e por arriba Lugo. Se non te queres mover de aí, pues bueno, pues non te vai cambiar moito a vida, ¿no? A casa Morriña sigue por aí polo medio entre Lugo e Ourense. Pero bueno, eu que sei. Eu por o que lía, o pouco que falei con el non se falaba nada de Lugo. Eu incluso pensaba en segunda división. E claro, en un adestrador así, oye, proxecto de segunda división, non tes tanto nome como adestrador, agora máis, pero como futbolista tes todo o nome que queiras, oye, non te podes alegrar máis por esa persoa de que a cousa, bueno, pues, evoluciona desta maneira, incluso para o propio Ourense, unha maneira de decir, joder, xente que aposta por aquí, promocionase. Pero sí que é certo que o tema Lugo descolocoume un pouco, a verdad. Pensei que iba a ir aos tiros por Racing de Ferrol, xa pronto descartei, pero sí, bueno, evidentemente son realidades diferentes. Non as do Lugo e as da Unión Deportiva Ourense, creo que as de cualquier equipo de primeira ref, as de Unión Deportiva Ourense. Pero que máis vais facer? Por ser un pouco abogado do diablo, ¿no? Chegar, ser profeta na tua terra, marcharte despois de facer todo o que poidas. Bueno, a miña maneira de non mollarme é cederlle o testigo siguiente. No, estivo moi ben, máis do que pensaba que te ibas mollar, a verdade. Sí. Ahora falas ti, Marcos, pero simplemente un pouco polo contexto do que acaba de pasar, non? O sea, porque eu lía, por exemplo, agora en Twitter, non? Porque lle van dar carta branca para firmar o que sexa e igual no Unión Deportivo Ourense pois non había esa carta branca. Xa, pero que cantos adestradores, o último Iago Iglesias tivo carta branca para facer o equipo que quixera e que quixo e non houbo paciencia nin co equipo quinto clasificado en playoff para votar a Iago. Con Saqués e agora con Baroni, o sea, da igual. Entón, non sei, por antecedentes eu sinceramente non o comprendo. Por distancia a Casa Rural, dende logo, pero polo resto a mí sorpréndeme moito. Marcos. Eu, home, falo desde fora, coa tranquilidade de seguramente non saber nin a mitade das cousas, non? Eu creo que cando se anuncian na UDO a despedida de Borja, que a verdade colle por sorpresa, porque sí que é verdade que había soado, e incluso el dixera en varias entrevistas que tiña ofertas de equipos de primeira ref e tamén da parte alta de segunda. Os a min contáronme que había parte da directiva do Real Valladolid que podíalle encaixar a Borja Fernández como entrenador do conxunto pucelano, pero que como Hortas a ratificara de maneira privada aos medios a continuidade de Fran Escribá, pois que non lles encaixaba agora mesmo cargarse a Escribá e poñer a Borja, ademais de que creo que hai algúns problemas ainda co tema de Borja co Valladolid, con aficionados, e que non está un momento a nivel social en Pucela como para meterlle máis leña o asunto, pero despois eu vou non contar en privado cando saliu a noticia de Borja, da marcha da UDO, non do fichaxe o posible fichaxe polo Lugo, mandeino por o grupo, o amigo Rubén Dorado puso para o Lugo, jajaja, en disenlle, buf, meu pobre,
con todo o respeto do mundo, díxenlle, e dice, no, con ou sen respeto, era o que lle faltaba meterse no Lugo, no? As 2 horas, creo que cando sai a noticia que apón Mateo López, de que Borja Fernández vai polo Lugo. Eu creo que explicacións deberían ser moi fáciles. A primeira delas, a dixo Pablo. Eu creo que hai un motivo obvio, que é o motivo económico. O Lugo é un clube que económicamente lle vai ofrecer a Borja Fernández algo que non lle podería ofrecer a Unión Deportiva Ourense nin a maioría de equipos seguramente da primeira red. Que pasa? É un clube histórico, o Club Deportivo Lugo, é un clube que é moi difícil decirlle que non, pero que a día de hoxe, que con todos os respetos, é moi fácil ser entrenador do Lugo. Non tens que facer grandes cousas no mundo do fútbol para que o Lugo poida contar contigo. Entonces eu creo que é manchar un pouco non os 2 anos que fixo Borja Fernández na Unión Deportiva Ourense, porque foron unha auténtica barbaridade, colle un equipo en terceira ref e vai no deixar en primeira federación 12 anos despois. Pero claro, un Lugo que leva máis entrenadores nos últimos anos que a gran maioría de equipos galegos nos últimos 10. Un clube que tamén facía unha aposta importante por Iago Iglesias, ademais unha situación similar, un entrenador que viña de subir ao seu equipo a primeira red, que Iago Iglesias atiña un nome no mundo do fútbol galego, é un dos grandes candidatos ou dos grandes nomes que sonou na dirección deportiva do Celta para poderse facer cargo do banquillo do Celta, fortuna Iago Iglesias, porque foi un perfil que gustou moito sempre. Claro, no Lugo hubo paciencia con Iago Iglesias? Moi pouquiña. Entonces, claro, despois ademais das declaraciones de Baroni, do actual presidente, o mandatario do Lugo esta semana pasada, de votamos a Iago Iglesias porque dime conta que non era un entrenador que non tiña... Pois... Non sei, eu creo... ¡O bazo! Os mellores ovos, os ovos da boa. Patrocinador oficial de Fica coa bola. Aí está. Cobramos 50 euros máis. Sabes o mellor, Marcos, que o ano pasado, ese tipo que tes a teu carón, fixo unha gambeta guapa con Borja. Fixo unha de marcha e ao final renova. E entón, hoxe, cando salta a noticia, estábamos, hai que contalo, Antón. Pagueina. Hoxe paguei moitas preguntas hoxe. Xogando Fortnite e dixo, Antón, non Primeiro. volvería a facer a mesma este cabrón, non? Sí. Moita xente. Están compinchados, olvídate. Acto seguido, respóndenos en Instagram unha persoa que di Lugo, e di Anxo, literalmente, ni de broma, non sei que, na vida. E yo, dá o beneficio da dúbida, polo menos, e ao final... Eu tampouco entendo, o sea, vou con 3 palabras digo que dixestes vos, tampouco entendo, o sea, es decir, non ten sentido. Para min tampouco. Sí, honra... E sobre todo porque, por terminar, creo que fora o equipo que se fora, nada iba a borrar o que conseguiu na Unión Deportiva Ourense, pero sí que irse ao Club Deportivo Lugo, e mira que hai xente bastante en Twitter ourense que coa esquizofrenia que pode haber nos distintos equipos do fútbol, sobre todo os máis seguidos como son ZD, porque canto maior masa social, maior xente enferma da cabeza, pero todas claro, por cuestión de probabilidade, así, é verdade. Demografía por aí. Pero si ves as citas o tweet da Unión Deportiva Ourense ou as mensaxes, non, de tristeza, de emoción de moita xente, e claro, eu cando chega a información do Lugo tamén por WhatsApp e tal, digo, es que as mensaxes de despedida emotivas, igual dentro dunha hora ou 2, pasan a ser de enfado, porque tamén é unha información que Pablo aquí non se debe mollar, nin ten que facer ninguna mueca, pero a información que sae en Lugo, ademais da contratación de Borja Fernández, e que Borja Fernández quere levarse a varios xogadores da Unión Deportiva Ourense para Lugo. Entonces, claro, xente como Maia Lego, que eu a considero do máis sensato que vin eu na miña vida, pois claro, estás moi agradecido, estás moi emocionado, pero tamén dis, ostras, marcha, pero deixanos en paz, non? Entonces, bueno, as despedidas son duras. Eu penso que terei no meu día con Claudio Giraldez, que é capaz de querer levar tamén a media dúcia de canteiráns que fixo debutar él. Entonces, bueno, xa chegará aquel momento. Podía ser peor, Pablo. Podían marchar os dous e xo te marcha. Exactamente. Podía haber Benítez tamén a primeira ref ou cousa desas. Está libre. Hai que pechar. O que pasa é que, claro, Borja non deixa finiquito, pero como hai que pagar un pufo desos a Rafa Benítez, estamos peor que Arenteiro. Chegoume un audio agora. Peor que Arenteiro. Chegoume un audio, sí. Exclusiva. Gamarra o Lugo.
Non viu, tío, non viu nin o playoff, nin viu a Cuenca que lle quedaba ao lado. A ver, E foi formalmente invitado, polo que dixo- E non volveu a aparecer. polo que dixo Borja na radio, dixo que non estaba preparado, así que se non está preparado, o sea, A mí nunca máis me volveu contestar un WhatsApp, a verdad. Pero bueno, que espero que lle vaya o mellor posible, home, por claro, suposto. sempre. En Ourense, prácticamente un mártir. As historias hai que contar. Prácticamente non, é un mártir. O sea, é literalmente un mártir. Está, hai que ter historias desas tamén. Eu do que avisarme que a Rubén Dorado lle teño moito cariño, máis que nada, para que cando vaya a dormir que feche con doble volta. Nada máis. En fin. Verdad, que dixo entón que foi Javi Aranda quen dixo de a Lugo, eu dixen, ni de coña na vida, non sei que, pois ao final semella que Borja vai... A nova de Raúl Duarte no Progreso que dicía que ademais de poder levarse con el algún xogador, tamén podría levarse con el ao corpo técnico, que xa sería, bueno, pois... Sí, no Galicia en goles tamén dixeron o de... Creo que foron os primeiros de dicir o de Borja, creo. Despois foi... Chégase, a mí como dixeron, por que Borja Fernández? Porque chega a ser outro e... Pero bueno, a ver que pasa. No, que habría moito máis lío do que hai. Vale. É máis gratitude polo acadado que lío. Sí, é verdade. Pois agora sí, non? Ou queredes falar do Estreito de Hormuz? Aquí falamos de todo un pouco. Quedanos segunda e terceira Fútbol, así que eu darlle un pouco de ritmo ao asunto. Sí, queremos moito. Segunda e terceira Fútbol e tamén nos queda isto, as copas de Deputación femininas que temos por aquí, pero bueno, despedimos primeiro a esta xente e despois facemos, digo eu. Sí. O dito, que iba a decir antes, que parabéns polo curro que estades facendo ambos, grazas por bancar a Fica coa bola, que está moi ben tamén eso, así que moitas grazas, de corazón. Un tipo que fai o celtismo e outro tipo que fai celtismo. Temos aquí os mellores. Se fai falta fago hasta o organismo, que a semana pasada tiven que Ourense. Menos do Deportivo da Coruña, por motivos obvios, eu fago fútbol do que queirades. Grazas, rapaces, sodes os mellores. Bicazo enorme. Chao. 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 Adiós. Aí está, todo desconfigurado, como debe ser. Aí está. 2 veces, Bueno, e agora que? Bueno, pues, si contamos esto e marchamos, porque xa levamos 1 hora e 40 minutos de directo. Xa contamos esto e arrancamos. Moi ben, pois nada, déxame... Vou probar o de OBS Ninja, gustoume a... Pecha pa ano que ven, non? Bueno, se hai directo a semana que ven, que eu non quero, pero... Hai directo os xoves, non chido máis. Ai, hai directo os xoves, é verdad. Bueno, pois os xoves igual sí que hai que facelo, Bueno, non sei, xa verei. Bueno, pois nada, contanos, a ver, segunda Fútbol. Segunda Fútbol, xa vimos. Terceira. Bueno, repasamos segunda Fútbol, veña, dalle aí, mentres. Nas eliminatorias quedan 5 prazas en primeira Fútbol que van a ser ou para Agrón Barcala ou San Sadurniño, Xuventude de Orneda ou Lemos B, Atlético Castros ou Xallas, Romai ou Sotomayor e San Miguel ou Colexio Hogar. Veña. Que? Quedamos e facemos algo guapo e sobre todo máis fácil para vos. Poderíamos, a verdade que sí. Poderíamos. Para ensinarnos o de OBS Ninja. Sí. Aí cando vayamos a facer un partido con mundial, que él non quere, pero sí. No, eu quero coñecer a Badcueva, Facemos un partido mundial con TQHT, por suposto. Curaçao, Alemanha, unha cousa así. Algo se fai. Ollo co Agrón no Mundial de Cepelo, gran candidato a ascenso. Agrón. Invito vos a Badcueva, iso. Maravilloso. Eu venceu 5-2 esta semana, por certo. Mais. Terceira Fútbol. Temos vídeo. Aí temos vídeo, é verdad. Temos vídeo. Xa non me acordaba. Que estamos en todos os campos. Aquí está, mira. Temos vídeo. Mira como estaba a grada, Cuidado, Hai xente, Como estaba a grada, histórico, polo que dixeron. Como estaba a grada. Aguanta que chego. Como estaba a grada do Souto Penedo. Quero buscar o nome do campo, porque agora mesmo así de memoria no me viene nada. Non me viene nada, Do Corgo, Souto Penedo 3, Arrabaldo 2. No partido de ida creo que quedaron 2-2. E na volta foi 0-2 minutos 72. Parouse o partido, polo que nos contaron. E despois remontou o Souto Penedo que marcou no 79 e no 90. E acabou vencendo na prórroga con gol de Jaime Fernández no 112. Clasificado para a final de Ourense, na que se xogará o ascenso contra o Barco B. Máis de terceira tes ou non? Se queres contámolas todas. Pero vamos, que son un cacho, Adiante.
Non as contamos todas porque están de desorden, así que xa contaremos para semana que ven. Vale, perfecto. Pois temos que repasar finalmente as copas de votación de Ourense femininas de Ourense. As copas de votación femininas que tiveron lugar esta fin de semana. A primeira Copa do Sar que levantou o Calo gañándolle a SD Touro 1-0. Tamén temos arriba a dereita o Val B, que foi campeón da Copa de Ferrol despois de superar o Discalzas por 2-3. No 70 iba gañando Discalzas 2-0 e acabou gañando o Val B 2-3. Tamén temos abaixo a esquerda a foto do Xallas, campeón da Copa da Costa feminina, 4-0 gañoulle o C, e abaixo a dereita temos o Valladares, que superou 3-2 o Lóstrego. Valladares B, creo que superou o Lóstrego na Copa de Pontevedra. Por suposto, Pablo Prieto sae nas 4 fotos, só lle deixei nun, na de baixo a dereita, pero sae nas 4, xa cho digo. Así que aí está, Pablo Prieto, fin de semana de copas de putación de femininas. O mesmísimo Uxío, lateral esquerdo do Neira en segunda B, moitos equipos máis. Sabedes quen é o entrenador do Agrón? Non sabía. Uxío Castro. Sí, señor. Ese Souto Bravo. Aí está. Moi ben, Bueno, pois xa está, non? Sí, eso, gasolina. A verdad que botei esta semana, pero paguei con tarxeta, entón non sei moi ben canto tal. Guerra, Irán atacou Israel, polo que sabemos. Non deixaron entrar ao a mellor árbitro de África, según dixeron nas redes sociais en Estados Unidos, que é Somalí, non o deixaron entrar, non sei por qué. Entón, bueno, pois non pode asubiar, lógicamente, se non está no país non pode asubiar. A gasolina non subiu, que eu sempre llevo todo enteros, correcto. Que pasa? Mercato... É boísima esa, Martín? Mercato xa contamos, o de Cacharrón e o de... Xoves comeza o Mundial, correcto. Con México-Sudáfrica. Temos directo cos futbolistas do Atlético Arteixo. Sí. E sorpresas. Que vamos a estar aquí. É sorpresas. Sorpresa. Hoxe partidas 4 da mañán e as dúas finais da NBA, terceiro partido, Nova York. España-Perú. Igual chaman a Mr. Subillo para pitar nos partidos. Vai no ver Cristo. Bof Vibes do 2010. Sí, xabalada. Algo máis? Agulló o Sanxenxo. Sí, pola mañana café, pola tarde ron. Pablo Agulló, leama Sanxenxo. O Sanxenxo. Nada máis, non? Bueno, non, temos unha máis que contar. Que non a contamos. Contamos unha de que dixo Antón que se vai borrar, así que os que estivestes en directo, maravilloso, perfecto, espectacular. Unha que foi a de Cacharrón o Coruxo. E temos que contar tamén, esta mañá despediuse da súa segunda etapa. Buf, bombazo este, exitosa. Brais Vidal marchou do Estradense e polo que nos din cheira aí, cheira, non? Ten toda a pinta. No momento é só que cheira, non? Cheira. Pero cheirar, a que igual viste de roxinegro, imitando o camiño que fixeron outros, por exemplo, o seu tocaio, non? Estradense, Lalín. Así que veremos. O Celta interesalle Lucas Rosa segundo Bravo Brávez. Grande Alberto. Foi un inaugural en 2010. Quedaron 1-1 México-Sudáfrica. Porra de que engaña o Mundial, Antón? Rápida, sí. España. Eu Portugal. O Lalín vai meter billetes ou que está niso, xa contamos. Xa con Iván Carril, Guillermo na presidencia, ten pinta de proxectazo. Diego Castro deixa o banquillo do Viso, sí. Ascende a preferente, non continúa Diego Castro, correcto. Bob Martínez, nada. Cuidado, o último Mundial de Cristiano, con ese medio campo, Vitiña, Bernardo, Joao e Bruno, cuidado, literalmente se Fábrega xogando de falso 9 en España, cuidado. Nada máis, non? Creo que podemos despedirnos. Vémonos os xoves nese directo cos do Atlético Arteixo e sorpresas, sobre todo porque xa entrevistamos aquí a un dos protagonistas, non? Que vai ser os xoves. Que dixo que igual se continuaba no playoff non chegaba a un sitio. Pois está nese sitio, non? Vai estar nese sitio. Nos imos estar con eles, así que buah. Que facedes a fin de? Estive a piques. Antón xa contou que vai a Rosalía, San Pedro. A que hora voades? Que son capaz de aparecer no aeroporto. Pero non, tampouco tanto. No. Básicamente, o sábado pola tarde estou pendente de saber onde vou. Entón, bueno, non era mala ir a Ponferrada, xa que vai ao patrón superior tamén. E tal. Pero bueno, veremos.
Domingo Rosalía e Xinzo co Antela Santirso. Moi ben. Pois nada. Así que nada, dende aquí o clip que dixen antes que quería ir a Rosalía é o clip que vou coller para mandarlles por Instagram e xa conseguir a acreditación. Isto vai así de sinxelo. Entón, bueno, maravilla, a ver se ascenden ou ascendo Vos o tamén San porque Pedro. parece que outro equipo non é galego. Que parece que soimos co Rosalía. Xa dixen a ver se ascende o ascendo o Atlético de San Pedro. Sí, ahora sí, pero antes non. Vou ir a Rosalía, vou ir a Rosalía. Que non acabei os vídeos Sempre me falla mesmo. que non acabei os vídeos dos Inside, porque temos un Inside no ascenso Unión Deportivo Ourense. Lembramos. E polo tanto esta semana hai un que está moi ben, que é moi emotivo, pero despois está probablemente o mércores o mellor reel da historia de Fico Cabola. Estás escupindo para arriba, Po, O mellor reel da historia de Fico Cabola non o podes publicar. correcto. O mellor reel publicable da historia. Vémonos. No vindeiro do o xo, empeza outro vez. Vémonos. O xo é en directo En Fica coa bola. cos xogadores do Arteixo. Adiós, amigos. Gracias. Chao, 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 chao.